Empecé o ano pasado, despois do ano de Covid sin xogar, vim para aquí, que chamou Miguel, que xa o conocía da selección de Coruña. Bueno, pois fixemos unha temporada moi boa, verdad, logrando o ascenso. Empezamos nunha nova categoría, que onde éramos novas, que bueno, pois ao longo foi pasando o tempo e fomos vendo que tiñamos posibilidades de estar ali arriba e tal, e fomos luchando e pois moi ben, a verdad. Sí, a verdade é que, claro, somos conscientes de que somos novas na categoría, éramos novas na categoría, sabíamos que non iba a ser para nada fácil, pero desde o primeiro momento nunca salimos dai desos 3 puestos de arriba, non sei se era o primeiro ou o segundo, íamos turnando co Lugo, e cando vimos que estábamos pois para ir para a fase de ascenso, pois é unha motivación moi grande, sendo novas, pois fíxonos moitísima ilusión, é unha motivación que é moi grande. Agora que estamos aquí por eso, pois a luchar por todo. Podemos mirar os partidos que xogamos contra eles, que pois, ganamos os 3, pero iso non quere dicir que vai ser un partido fácil, nin moito menos, porque os que xogamos contra eles foron partidos moi difíciles, é un rival moi duro, sabemos que vai ser un partido difícil e que temos que pelear, que non temos nada asegurado, anda que mirando os partidos que xa ganamos contra elas. Non só depende de nós, tamén temos un papel fundamental, que é ganar o domingo sí ou sí, pero tamén dependemos de outro partido que é o Sardoma Lugo, que tamén vai ser outro partidazo, que os dous se xogan todo ou nada, entonces, pois, é difícil, pero non imposible, nin moito menos, vamos. Claro, imos estar pendentes un dos outros a ver como é o conto. Cada balón que colle a ver quen a para, sí, pois, podría dicir que é unha das máis destacadas dali, porque é zurda cerrada, pero dicho Gali, tápalle pa zurda, pero é imposible taparlle pa zurda, a ver como seguir a rastro como se tapa a Noemí, si é das máis destacadas, sin duda. Sí. Moi disputado, un partido moi igualado, que si vai ser, imos contar co factor afición e co factor campo, pero bueno, que elas van a vir a por todas e van luchar hasta o final. 10 de 10, o sea, non dependa do que pase o domingo, xa o feito está, é temporada pois espectacular, a verdad, porque, bueno, como dixía antes, éramos novas e nadie daba, sabíamos que non iba a ser fácil nin nada, pero démoslo hasta o final, entonces espectacular estar onde estamos agora, a verdad. Ao principio de temporada, pois a verdade, ao haber novos fichajes e ver todo, non estábamos moi fusionadas como equipo, porque había moitas novas e non nos conocíamos moito dentro do campo, pero bueno, vendo partido a partido na pretemporada, pois non che diría que non, a verdade. Non, a verdade é que o domingo acaba a Liga, esa fase de ascenso, pero ora ven a Copa da Costa, e nada, outro campeonato máis que temos que xogar, que tampouco vai ser nada fácil, contra equipos que, bueno, non conocemos a todos, pero a maioría sí que os conocemos, e pois moi ilusionados de que chega, a verdad. Xa ganaron a primeira vez, sí, non somos novas na competición, xa tuveron a suerte de xogar a primeira edición que se xogou contra as miúdas e salindo con triunfo. Vai ser a emoción que se vive na costa, os da Costa a Copa, é algo único, que só lo saben os que son da Costa, entonces esperamos, vamos, o máximo, espero o máximo. Que se anime a vir o domingo aquí, que ademais fai moi bo tempo, entonces que seguramente vai haber un partidazo. Ademais, para vernos pasar a historia, pase o que pase, vamos, que xa temos feito. A base e a a familia Bergan, que se anime a vir, que están invitados as Eiroas a ver ese partidazo que vai haber.